bo día de novo. Imos comezar esta última sesión da mañá, polo menos a última sesión aquí, e imos seguir vendo propostas xa claras e preparadas de intervención. Neste caso, é unha proposta de recursos e materiais para o persoal que traballa nas escolas infantís. Como víamos, ás veces hai moitos materiais en galego, hai moitos recursos, pero non son abondo coñecidos polos profesionais que traballan cos nosos fillos e coas fillas. Entón temos connosco a Ruth Caramés, unha traballadora da lingua que traballa na empresa Favalova, que nos vai presentar unha proposta pensada para traballadoras e traballadores de escolas infantís de 0 a 3 anos de achegamento a materiais e recursos en galego. Deixo vos xa con ela. Bueno, bo día. Isto vai, non? Sí. Bo día. A proposta, cando pensamos en como introducila, estivamos vendo como poñela en contexto e tal, e pareceunos que a mellor maneira de facelo era esta. Xa sei que está descanso xa de ver testemunhos e terapias de grupo, pero, bueno, creo que é interesante. Roy, empezamos. Bueno, pois, mira, eu chamome Chicho, son da zona de Sanxenxo, eu falei sempre galego toda a vida, os meus pais ensinaron os avós, os vellos, entón eu, no momento que tiven fillos, eu sempre tiña pensado, pois, os meus fillos transmitirlle o que eu aprendín tamén. Roy ten agora 3 anos e medio, bueno, vai para 4, nós estábamos en Compostela vivindo hasta que ele tivo 2 anos. E, bueno, unha das razóns de vir para Ordes era porque, bueno, por razóns familiares, pero tamén porque queríamos un entorno onde poidese tamén estar máis en contacto ca lingua. Bueno, a cuestión é que chegamos aquí á escola infantil, que é pública, Roy cando chegou era un neno galego falante de todo, e, bueno, na escola evidentemente empezou a falar un pouco de castelán, ainda que maioritariamente galego. Seguimos traballando con el para que manteña a lingua, e hoxe en día é un neno que é totalmente castelán falante cos seus amigos, é totalmente galego falante con nós e máis cos demais. Entón, nós como tiñamos a posibilidade, pois non nos levamos a jardería. Ensinámoslle nós a falar e a facer cousas, a aprender, e ela foi aprendendo galego a falalo. No momento que empezou na escola, era unha cousa que eu xa viña asumido, vivimos nun entorno castelán falante. Entón, ela foi falando para a escola en galego, pero xa desde o primeiro día, en canto veu para casa, pois xa viña falando castelán. Pois habitualmente facemos as entrevistas, é unha pregunta que lle dicimos aos pais en que lingua pois falamos os nenos. Entón, hai pais que se falan galego, está vendo desde hai 2 anos para aquí moitos pais que lle falan galego os nenos nas casas, así que nos piden que a poder ser que aquí tamén se manteñen. Na enquisa esa que fan a principios de curso, a maioría dos pais puxeron que o idioma materno dos nenos era o castelán. Entón, o que fan agora en educación infantil é dar as clases no que a maioría dos nenos falan. Entón, as clases estánse dando en castelán. Eu falei coa profesora, eu e un par de pais máis, animámoslle a que os nosos fillos, principalmente os demais, tamén era bo, a pesares da enquisa, falaran o galego para reforzarlo, porque é o que penso eu, o castelán está en todas partes. No meu caso, son ainda afortunado dentro do que hai, vivo nunha vila de tamaño medio de 13.000 habitantes como é Ordes, bueno, concello, que ainda que unha vila, pois o galego está no 80-90% da xente que se fala espontaneamente, de feito máis problemático entre os nenos pequenos, que é onde está habendo o cambio cara un proceso de castellanización, pero, por exemplo, con compañeros meus que viven na Coruña ou en Santiago, o problema é moito maior, o problema é xa a sustitución total, e o problema é que os nenos non lles falan nin unha súa palabra en galego na casa. Está nos contos que leen, está na tele, nos debuxos que ven, no que oen falar ao seu arredor. En cambio, o galego só está no que yo fala directamente no que yo quere inculcar, non? Entón, un xeito de reforzarlo, pois que a profe que insista, non, falando nese idioma, eles aprecian que os adultos tamén lle falan eles en galego. Que estamos habituados a falar castelán
Entonces, buscamos cancións, e xa buscas cancións en castelán, ou para as cores, para as frontas, e xa non buscas en plan, pois, en galego, senón que te habitúas o que ves a internet directamente. E si que o mellor nos esquecemos de indagar un pouco máis, si que buscar unha canción que está ben en castelán, pero tamén en galego, para que non se perda ese fío, porque si que hai pais que si que che piden, por favor, que non, a ver, non lle falamos en galego. Bueno, nós con Roy pelexamos, tanto con Roy como con Martiño, pelexamos moito con darlle material audiovisual en galego, tanto do que hai internet como o mercado, pero evidentemente, despois, unha boa parte do seu ocio audiovisual está nas televisións. Na televisión española, que é a que máis está traballando tema infantil, con Clan ou Boing, que é unha privada. Despois está a TV2, que se noutro momento era moi forte con producións propias ou con producións tal, pois, bueno, nos últimos anos, tamén por mor dos recortes e por mor de que menos disponibilidade, pois, bueno, a programación é bastante máis pobre. En definitiva, que os nenos ven máis os debuxos en castelán e influye moitísimo lingüísticamente, hasta o punto de que determinados debuxos como Dora la Exploradora ou como outros, pois, escoitas falar o rapaz cando fala en castelán, escoitas falar o debuxo animado e son expresións calcadas, non? Por exemplo, cando fala cos peluches, ademais fala como se fose Dora la Exploradora. Eso é curiosísimo. Nos facemos a nosa programación do curso, non facemos non temos nin fichas nin nada, senón que todo experimental a base do xogo e sempre pensando no neno. Entón non temos nin fichas nin nada, senón que todo experimental, cos materiais, de refugallo, pintura, todo de, non temos unha editorial a que recurrir, senón que buscamos pola internet, pois senón que nos ocurran nas nosas actividades, non temos unha editorial en plan, pois editorial X para buscar actividades. Entón estamos nesa fase de ensinando, de facerlle entender que hai dous idiomas, que o noso é o galego, e que ela, a mí faime feliz a nosa familia, que siga co idioma da terra, non? Nos parece que a lingua tamén é un valor que hai que inculcar, como se inculcan outras cuestións, como respeto aos demais, ou como outras cuestións, e lóxicamente insistimos para inculcar. Bueno, entón, claro, despois de ver isto, despois de todo o que seguramente escoitastes onte, hoxe pola mañán, eu non sei a vos, pero a min a sensación que me dá é esta, que nos están roubando. É como se nos estiveran roubando na nosa casa e nós, en vez de facer algo, que estamos sentados na sala e estamos falando uns cos outros. Pois sí, a min roubaron o ordenador, bueno, pois ainda tes sorte que a min xa me levaron a impresora. É a sensación que eu teño, que nos están roubando e nós estamos mirando para o ladrón. Pero claro, quen nos está roubando? Están nos roubando as mestras, as educadoras, ou pode ser que as propias compañeiras e compañeiros, que son cos que máis tempo pasan, ou seremos nós, ao mellor, os que temos a culpa, que non estamos facendo as cousas ben, ou será a administración, que é a que sempre ten que facer as cousas e non as fai, ou será a televisión, que tamén aí hai bastante no vídeo. Claro, cal é a cara do ladrón? O ladrón seguramente teña moitas caras, e nós o que fixemos seguramente analizaste xa moitísimo, e fixamos unha pequeniña análise para poñer algo sobre a mesa que ao mellor non se puxo, ou seguramente sí, pero bueno, para poñelo sobre a mesa se dá tempo de bater sobre iso. O punto de partida da análise, antes de presentar a proposta, é que entre os 0 e os 5 anos é cando aprendemos a falar, non? Cando adquirimos a lingua materna. Entón, pensemos onde están as nosas fillas e os nosos fillos e que fan durante ese período de tempo para que, se nós somos os seus pais, son dos que copian todo, comen como a nós, fan as cousas que facemos nós, porque non falan como a nós? Non? Entón, mirando así nunha busca rápida, vimos que entre os 0 e os 3 anos, case a metade, non vos vou aburrir con datos, só son 4, non pensedes que son entre o 43,5%, case a metade dos nenos e nenas de 0 a 3 anos, pasa unhas 5 horas diarias, máis ou menos, en escolas infantís, de media.
De feito, depende do sitio, depende do centro. Na escola esta que estaba a educadora coa que falamos, díxonos que alrededor do 70% estaban 8 horas ao día no centro. Despois, entre os 3 e os 5 anos, a maioría prácticamente vai á escola, está ali 5 horas ao día. É o que se chama educación infantil de segundo ciclo. E o resto do tempo, que fan? Entón, xa vos digo, nunha busca rápida, vimos isto, que entre os 3 e os 12 anos fan estas cousas fora das clases. Está o programa Madrugadores, comedor, transporte, clases de reforzo, e o que ten moito peso aí en porcentaxe son as actividades extraescolares, tanto dentro como fora dos centros. Entón temos nenos pequenos que están nas garderías, nenos un pouquiño maiores que están nas escolas infantís, fan actividades extraescolares, e despois temos tamén este dato. Entre 1 e os 15 anos, non hai datos millores no IGE, xa vos digo, seguramente vos os teñades millores. Son ademais datos de 2006, e o 86% ve a tele todos ou case todos os días. E máis dun tercio deles ve 2 ou máis horas. Estes son datos de 2006, polo tanto, son anteriores á TDT. Entón, que credes? A situación segurísimo que é moito pior, porque claro, é o que comentaba Moncho no vídeo. Antes tiñamos unha canle que emitía programación infantil, pero a 4 horas, pois a mañán, antes de marchar á clase, pola tarde a 1 hora, pero agora poñámonos, a hora que nos poñamos, hai canles que emiten programación dirixida a nenos e a nenas todo o día. Entón, seguramente esas 2 horas ou máis son moitísimo máis frecuentes agora. Vale, e como é a tele? Como son os hábitos á hora de ver a tele nos nosos fillos e nas nosas fillas? Bueno, entre os datos xa vos digo, non son moi fáciles de comparar, nin son moi bons. Entre os 5 e os 14 anos en 2006, antes da TDT, a cousa estaba así. Que, bueno, a min méteme espanto. Seguramente Gloria Lago siga dicindo que estamos impoñendo galego, pero que o 80% dos nenos e nenas de 5 e 14 anos que ven a tele sexa en castelán, a min pareceme terrible. Eso por un lado. E por outro lado, cando están nas escolas infantís, que fan? Bueno, pois estes son os datos da mesa, que supoño que xa os saberedes. Son datos de educación infantil de segundo ciclo, de primeiro ciclo probablemente sexan parecidos. 7 centros das cidades falan en galego cos nenos, 19 en total, algo de galego, incluídos eses 7, e 11 de intermaterial, cadernos específicos en galego. Entón, eu puxen isto así porque, claro, volvemos outra vez sobre a idea do ladrón, aínda con máis forza, e se temos que poñerlle unha cara, a mí ocórreseme poñerlle esta, sen ánimo de culpabilizar nin nada, pero claro, é que se queremos que os nosos fillos e as nosas fillas falen como a nós, o primeiro que temos que pensar é que haberá que facer a maneira de que estean con nós. Porque se están 8 horas fora nunha escola, 2 en actividades extraescolares, outra mirando a tele, outras 2, tele que ademais está en castelán, é que é imposible que falen como a nós. Claro, é dificilísimo conseguilo, porque o sistema lévanos cara ao outro lado, lévanos a que as nenas e nenos estean por un lado, os vellos e as vellas, as persoas maiores estean por outro, que non haxa conexión entre eles, hai centros de anciáns, hai jarderías, estamos os do medio que traballamos e producimos. Entón, claro, o sistema lévanos cara aí. Entón, como facemos que as cousas viren? Bueno, é complicado. Non vou afondar máis niso, pero, claro, iso tamén nos leva a outra pregunta. Nese roubo, só nos rouban a lingua así en abstracto ou roubannos algo máis? Evidentemente roubannos moitas cousas máis, pero para poñelo en evidencia, quería vos propoñer un xogo, que pensei en que o escribirades, pero creo que imos perder moito tempo, entón, bueno, se vos animades a facelo a man alzada, moito mellor. Entón, este é un xogo, aquí hai 2 fotos, 2 imaxes de 2 animais. Ao lado pon nome galego e nome castelán. Gustaríame que algunhas persoas voluntarias completaran esta ficha. A ver, alguén, collemos ao mellor 5 persoas ou un pouquinho máis, a ver. Non hai ninguén. A ver, ti, pero espera, non mo dixas aínda. E quen máis? Alguén máis?
Non. Ninguén máis quer cubrilo. A ver, alá atrás, outro, 3. Vale, pois eses 3. Vale. Entón intentámolo. Podedes vir hasta aquí, así facémolo, é moita molestia. Eu tampouco sei, tampouco pensedes que eu poño aquí en plan listilla porque o pasearo de baixo tampouco a mellor sabería. Entón, somos 3, non? É soco. Non me jalejo. Do primeiro. O primeiro ten o mesmo que en castelán, di que é un loro e un lobo. Como dixo? Loro, para min. En galego non sei. En jalejo non sabe. En castelán, En castelán o primeiro creo que é unha cotorra argentina. vale. Eu o primeiro chamaríalle papagaio en galego e loro en castellano. Vale, moi ben. Nome castelán. Loro, cotorra argentina e loro, non? Vale, o segundo. O nome galego? Un peto, pode ser. É castelán? Pájaro carpintero. En A mí é que me parece. galego non sei, en castelán creo que é o arrendajo. E ti? Eu diría que é unha pega. O que pasa é que non é El dixo que en castelán é o arrendajo. Arrendajo. Vale, bueno, pois a cousa é que esta é unha das solucións. O nome galego, a Real Academia Galega non recolle loro, entón recolle papagaio. En castelán sí que valen loro e papagaio, e a segunda é unha ave moi común en Galiza, moito. Vive onde hai carballeiras, é unha ave que ten un porte parecido ao animal de enriba, non é un animal pequeniño, e ten unhas cores na plumaxe moi vistosas, é chulísimo. E ten nomes tamén chulísimos. Ten peja marxa, jaio, peja carballeira, peja meiga. Entón, como te chamabas ti? Víctor é o máis acertado de todos. E o nome castelán, tiñas ti razón, é arrendajo. Vale. Gracias. Bueno, eu creo que isto era un chiste, pero é para que reflexionásemos un pouco no que significa perder a lingua, porque claro, é que a maior parte dos que estamos aquí non sabíamos que esta era unha peja meiga. É un animal moi común. Imaginade as educadoras e os educadores das escolas infantís, e imaginade os nosos fillos e fillas cando chegan á nosa idade, non van ter nin idea, nin de aves, nin de árbores, porque claro, o material que hai en castelán non só é material en castelán. Cando buscas material sobre animais en castelán, non só está en castelán, senón que fala de animais de león, de chimpancé, e os nenos e as nenas non... Cando lle dis cal é o teu animal favorito, non che din a peja meiga, nin che din, non sei, un animal daqui, nin sequera o lobo ou o raposo, dinche, pois, como mínimo, dinosaurios, pois o león, o tigre, o elefante, é bastante preocupante tamén. Entón, bueno, eso, é unha necesidade urxente. Xa que é complicado virar as cousas, porque loitar contra unha cousa tan grande como é o sistema, pois ás veces é complicado, polo menos, algo que podemos ir facendo é achegar material ás escolas infantís para poñerlle as cousas fáciles. Comentaba no vídeo a educadora que, claro, ás veces poden ter vontade de buscar, pero outras veces xa é por deixade, xa buscas aquilo que estás acostumado, e buscas en castelán directamente. Outras veces achéganche cousas, pero despois esquécelas. Entón, poñerlle as cousas doadas é máis ou menos atractivas para que o fagan. Non? Antes de obrigarlo, facerlle as cousas atractivas. Entón, aquí ven a nosa proposta de presentación e achega de materiais en galego para as escolas infantís. Entón, os obxectivos, bueno, o obxectivo xeral é ese, promover o uso do galego nas escolas infantís. E os dous obxectivos específicos son o primeiro, reflexionar sobre a situación da lingua e cal é o papel do persoal que traballa nas escolas infantís, no proceso de normalización, e o segundo, achegarlles ese material en galego para os nenos de 0 a 3 anos. Pensamos en facelo primeiro aí.
unha para empezar por algo e outra porque isto xa se fixo anteriormente, unha cousa moi semellante no Concello de Ames. Fíxose, se non me equivoco, teño aquí anotado en 2005. En 2005 fíxose no Concello de Ames, o que pasa é que, claro, despois houve moitas cousas que cambiaron e non se pudo seguir mantendo. E tamén tiña esas dúas partes. Tiña a parte de sensibilización, con mesas de traballo e tal, e tiña a parte de achega, 2 seminarios nas 2 escolas infantís municipais. Non era nesta que vimos, esta era unha galiña azul que non tiña nin idea do que se fixera nas outras. Destinatarias, persoas destinatarias, pois está, en primeiro lugar, o persoal das escolas infantís de 0 a 3 anos, e ademais tamén nos gustaría abrilo a pais e a nais que lles interese, que teñan tempo. Como se desenvolve? A proposta é que se faga unha xornada completa na que haxa unha parte de sensibilización e unha parte de presentación de materiais, que non queremos que sexan estancas, non queremos que chegue a xente ali e veña, pola mañán sensibilizámolos e pola tarde empezamos a soltarlle material. Non, queríamos que fose que unhas cousas se engedellen nas outras. Por exemplo, facemos unha dinámica como a que fixemos aquí e achegamos un recurso online ou material que haxa sobre as imaxes das aves e o seu cantar e o nome en galego, cousas que poida haber pola rede, un exemplo. Entón, imos presentando os propios recursos a través das dinámicas de sensibilización. E, claro, aquí puxo máis ou menos en que se basearía cada cousa. Vídeo de testemunhos, está a parte de sensibilización, presentación de datos estatísticos moi pouquiños, os básicos de perda de falantes e tal, diferentes dinámicas que conviden á reflexión e debate. E a segunda parte, a achega de materiais. Cando estábamos buscando material para facer a proposta, démonos conta que había moitísimo material, pero moito. O que pasa é que hai moito material, pero está disperso, a xente non o coñece, tampouco hai de todo moito material, hai carencias en moitas cousas. Pero en libros e música hai moitísimo. O que pasa é que está disperso e non se coñece. Entón, o primeiro que damos en facer é clasificalo. E cando pensamos en como clasificalo para chegarlo á xente, aos destinatarios, pensamos nun primeiro momento nas idades. Unha primeira clasificación vai ser por idades. Primeiro vai haber material de 0 a 1 anos e material de 1 a 3. Pareceu-nos que era máis homoxéneo de 1 a 3. Despois desa, a outra clasificación vai ser por competencias, porque polo que falamos coa xente das escolas infantís, cando fan a programación, fana por competencias, de momento. Entón, as competencias básicas, que son 8, non vou las vou ler, despois xa as veredes, comunicación lingüística, matemática, coñecemento do entorno, competencia digital, social, e máis a competencia emocional. A terceira das clasificacións é por tipo, porque hai ao mellor momentos nos que se quere traballar, pois eu que sei, o entroido, ou os animais, ou non sei, o que sexa, o Nadal, ou o que fora. Entón, outra das clasificacións é por temas. Entón, no momento de achegarlle o material a xente das escolas infantís, imos facelo desta maneira, clasificando así. Claro, que pasa? Que problema temos con isto? A teoría está moi ben, pero claro, todos fomos a moitos cursos e dannos unha carpetiña con follas, con libretas, e nós imos tomando nota, ou ben nos dan xa o material, enlaces, bibliografía, nós collemos notas de outra cousa que comenten, pero cando chegamos ao noso posto de traballo, a carpetiña queda ali na casa, non a tiramos porque por se acaso, pero chegamos ao noso posto de traballo e decimos, claro, pero onde era que vira aquelo? Buscamos en Google, nada, poñémonos a buscar, que sei, perdemos tempo, e ao final decimos, vou ao que estaba, non? E a xente das escolas infantís pasará o mesmo. Entón, pensamos que isto era un problema, de facer unha única xornada e que quedara aí e tal. Entón, pensamos en darlle unha resposta a esas preguntas. Onde estaba aquel xogo, onde falaban daquel libro, onde se descargaba aquel disco? E a resposta é esa, non? Que é o máis intuitivo, ali. Queres que a gente diga, eso está ali. Ademais, é unha cousa que fan moitos nenos a esas idades, non? Cando empezan a falar, están todo o tempo dicindo ali, non? Ou allí. Pois, que é ali? Ali, a ver,
Era de maximizar. Aí está, vale. Ali é un blog, non como vedes, que de momento está aí nese enderezo á espera de que lle poñamos un dominio definitivo, que será, pues, imagino, Blogaliza. ali.blogaliza ali.gal. Entón, ali é un blog que lle vai servir á xente que veña ao seminario a ter algo de referencia. Cando chega ao seu posto de traballo e pense onde era que estaba eso, vai ali e teña todo o material que nós lle chegamos ese día, e incluso que vayamos actualizando, se é posible. E, polo tanto, a busca nese blog vai ser a mesma que empregamos para clasificar o material. Eles van ter a opción de, pois quero facer unha actividade con nenos de 0 a 1 anos. Pois vou ao apartado de 0 a 1 anos. Vai un pouco lento, non? Ou pareceu a min? Así. Vai ao apartado de 0 a 1 anos e ali ten todas as competencias. Ten comunicación lingüística, matemática, coñecemento do entorno, digital, competencia social, competencia cultural e artística, a de aprender a aprender, a autonomía e iniciativa e a competencia emocional. Entón, pois eu quero a competencia social, vou traballar a competencia social. Vale? Entón, aí temos 3 opcións, que era a seguinte clasificación. Pois podemos coller material que sexa texto, música ou xogo. Pois a min interésame música. Ides ver que está moi incompleto o blog, porque claro, non está nin a máis mínima parte do que habería que ter, era só para que o virades. Música creo que aí nese apartado hai bastante pouco. Pois están nada, creo que 3 cousas, dividimos en liña e editado, pois esa no colo da fala, rolos de salitre, soñame o neno, Vale, entón, cando queiran buscar, saben que o teñen aí, por idades, por competencias e por tipo, música, texto ou xogo. Pero ademais quedanos a outra busca, que é dos temas, porque ás veces pois queren buscar algo pro Android ou pro Nadal, pois teñen outro apartado aquí, no que teñen todo iso, o Nadal, o Entroido, o Maio, e actividades relacionadas con iso. Por exemplo, pois no Nadal, xa vos digo que non está todo, pero no Nadal, pois o sitio web do apalpador, xa me tardan estes magos, tal. Se van aí, se clican aí, van ao enlace ou o que fora. Vale, e ademais de poder buscar por temas, pensamos que, claro, o que dicíamos ao principio, ten que ser algo para poñerlle as cousas doadas á xente que traballa nas escolas infantís, ten que ser, ademais, algo que lle resulte moi atractivo, porque é difícil competir con cousas que están en castelán, que son as que máis chaman a atención. Entón, ten que haber algo que dixan, pois, si, ali había isto que estaba moi ben, entón, pois mira, tamén hai isto que está en galego, todo está en galego, pero que vayan non só porque queiran buscar cousas en galego, senón porque haxa cousas que lles sexan útiles realmente. Entón pensamos en poñer un apartado neste menú que fose, ao final de todo, se vos fixades, hai un Fai no Ti. Nese Fai no Ti imos ir poñendo aplicacións, obradoiros, tamén cousas que lles permitan a eles fabricar o seu propio material en galego. Sobre todo van ser cousas relacionadas coas novas tecnoloxías. Puxen aquí 2 exemplos, que non sei se poderemos velos porque vai internet bastante mal. Non hai remedio, non? Hai que insistir así, na máis, non? Vale, tes razón. Pois entón vou pechar. Retómovos. Dicíavos que íbamos poñer aplicacións, sobre todo aplicacións relacionadas coas novas tecnoloxías que lles permitisen ás educadoras e aos educadores fabricar eles o seu propio material en galego. E un exemplo
E este, un programa que se chama Domo, que fan historias animadas. Bueno, pois historias que poden ser historias chorras de todo, pero podes ti poñerlle os textos, podes fabricar ti a túa propia historia. É unha pena porque creo que se vai bloquear todo. Vou poñer xa este noutro. E a outra aplicación chamase Boki, igual xa a coñecedes, e tamén permite poñerlle voz a animais, a bonecos animados, ou incluso escribir un texto e teñen a opción en galego para darlle voz. O que pasa é que creo que non imos poder ver ningunha delas. Bueno, a ver se podemos ver esta. Esta é Boki. Veña, entre todas imos conseguir que na escoliña falemos galego. Esta é Boki. E a outra é un pouco menos vistosa, que chamase Domo. E, bueno, se conseguimos vela ben, e se non, pois xa pasamos á parte de preguntas, porque aí xa remata a proposta, a presentación da proposta. A ver se se pode ver. Aquí está. Bueno, isto foi feito nun minuto, non se levou máis tempo. Pero é unha cousa moi fácil. É para que virades como se pode utilizar, non? A mellor cos máis pequenos está mellor o outro. Bueno, son só 2 exemplos dos moitísimos que hai, que teñen que ver coas novas tecnoloxías que aos nenos encantanlle, e que sí que se poden adaptar. E as educadoras agradecen que eso estea todo xunto, porque dá bastante xogo. Bueno, e nada máis, esta é a proposta, e agora se queredes, non sei se hai moito tempo, pouco hai, pero bueno, comentar algo. Si temos 10 minutiños aínda, non? Entón, alguén que queira comentar algo, algunha aclaración? Rosa? Eu quería dar os parabéns, como refén casi dixen pouquinho de educación infantil, porque así que sobre tamén falta a cuestión de ter os recursos todos xuntos, porque para buscar é complicado. Si que as repeticións que había, que hai moitos, e moita xente pasa de buscarlos directamente, e cando están buscando atopan moitas cousas, pero as seleccións das perspectivas. E principalmente estas cuestións dan a posibilidade, polo menos, veros todos juntos para seleccionar aquí o que máis te apeteza ou que mellor che veña para facer determinado extremo. E outra cousa que me pareceu interesante, a cuestión dos seminarios, que para cando teríades posibilidade de facelos ou... Eso depende de quen lle interese. Unha cousa que non dixemos é que seguramente sexa interesante que non só sexa nas escolas infantís públicas, senón en todas, porque nas outras realmente é onde máis problema hai. E para a xente que non estea traballando ainda directamente en escolas, que para a xente que ainda non estivésemos a estudiar entrar a traballar... Pois iso non o pensamos, pero bueno, sí que se pode abrir ou... Sí. Eu creo que igual. Claro, sí, é verdade que sí. Sí, moitas gracias. Mira, dúas cousiñas. Eses 2 programillas que falaste, Ruth, son de software libre? Son públicos, non... Pode ser son de balde, sí. E outra cousa, que antes tamén quedei frustrada por os paxaros que non coñecían, non? Que veros en castelán. Que me lembrei que hai, por se a mí me interesa, na web do IES Pinomanso do Porriño, o Departamento de Biología, colgou aí, bueno, xa é de tempo, pero está moi ben, como unha especie de aplicación, un recurso que fixeron que se chama Aves da Louriña ou algo así, Aves e paxaros da Louriña. Entón, entras, ves a fotografía da ave, ves como canta, o son que fai, que é moi interesante para recoñecelos, e logo tamén creo que ven en galego castelán e o nome, pois en latín, non? A especie, demais que é bonito. Home, das aves que hai máis polo sur, pero vaya. Sí, pois anotámoslo. Sí, é que iso tamén o decía antes Luís Prego, cando foi que falou da carqueixa, que igual, eu digo, chamou ele.
Carrasca, pois tamén ten moitísimos nomes, super chulos, e tamén non xa vistes. Non, a Carriza, eu tampouco Carrasca non a identificaba con Carriza. Sí, Carroucha, o meu son é Carroucha. Tina? A propósito, ao fío do que está dicindo Eva, tamén hai un blog dunha profe infantil de Berta Miráns, Infantil a Maía 5, que tamén ten os paxaros cas fotos e co enlace para escoitar o canto. A Maía, todo xunto, Infantil a Maía 5. Infantil a Maía, todo xunto, Infantil a Maía, como soa 5.blogspot.com. Bueno, unha entrada de maio, e esas entradas de maio ten aí cousas sobre os paxaros. Alguna intervención máis? Canto tempo pensabes que durará os seminarios? O seminario pensamos en facelo un día. Un día? Unha xornada. 8 horas? Mañá e tarde. Eu creo que é unha proposta moi interesante, algo que desde os que traballamos en servicios de normalización que podemos poner en marcha, porque de momento hai moitas escolas infantis que son competencia municipal, é unha maneira de acceso fácil, que nunha privada é máis complicado entrar, porque tedes en de actividades, pero nas municipais, de momento, pelo menos mentas vai adiante a nova lei da reforma da administración local, pois sim, hai moitos que dependen directamente dos concellos, non? Máis cousas... Bueno, pois se non hai máis intervencións, eu creo que estamos todos pensando xa en Baldaio, esta hora. Moitísimas grazas a Ruth por esta proposta e moitísimo éxito con ela, porque eu creo que sí que é moi necesario.